Sí, a nosa intención é que a campaña arranque no Concello de Lugo. O presidente do Partido Popular de Galicia, Alberto Núñez Feijóo, fará a tradicional pegada de cartéis no Concello de Lugo, pues demostrando unha aposta clara do Partido Popular de Galicia por noso candidato, por Jaime Castiñeiras, e por a intención de que sexa alcalde o día 22 de maio. A partir de ali faremos unha campaña intensa en actos, cunha participación, ademais, de todos os membros do Partido Popular de Galicia, por lo tanto, tamén dos que agora formamos parte do goberno, pero cunha premisa clara tamén. A Xunta de Galicia non se vai parar, a tarefa de goberno é fundamental e, por lo tanto, vamos a compatibilizar o que é a tarefa de goberno diaria e normal coas labores de partido que se farán principalmente polas tardes e en horario de mítines. Queremos facer, xa digo, unha participación intensa onde o presidente do Partido Popular de Galicia vai participar en ao redor de 60 actos electorais, igual que o farei eu como secretario xeral, igual que o faremos moitísimos membros do Partido Popular. Queremos incluso, son 315 concellos, 315 campañas específicas, e queremos que o Partido Popular de Galicia teña presencia activa durante a campaña nos 315 concellos. Eso vai supoñer que se fagan simultaneamente varios actos electorais nas provincias durante os 15 días, que intentar estar todos en todas partes, e cun esquema que creo que vai ser ambicioso. Non renunciamos, creo que o Partido Popular de Galicia agora mesmo, a mobilización da militancia, as nosas expectativas optimistas nos permiten apostar por ser capaz de facer actos potentes. Unha boa mostra é o que vamos a facer coa presencia do presidente nacional do partido este mesmo sábado, o día 30, na Plaza de Toros de Pontevedra, onde agardamos a presencia de máis de 10.000 persoas. Faremos tamén un acto no Coliseo da Coruña os sábados seguintes a comezos da campaña, cunha presencia tamén importante de máis de 12.000 persoas nese Coliseo, coa presencia do alcalde de Madrid xunto ao presidente do partido en Galicia e o candidato a alcaldía da Coruña. Podo decir tamén que vai estar presente o presidente nacional do partido, Mariano Rajoy, o día 10, estará facendo campaña en Galicia durante todo o día, o cal creo que é importante, pensando, primeiro, que se vai estar aquí o día 30 e que se celebran eleccións non só municipais en toda España, senón tamén moitas eleccións autonómicas, pero o presidente nacional vai estar tamén aquí apoiando os nosos candidatos durante os 15 días.